Durante esta semana asistimos aos traballos que devolverán a moderna Lugo a época romana durante os 3 días que durará o Ar de Lucus, do 14 ao 16 de xuño. Aquí vemos a montaxe do campamento das Lexións na Praza Maior, pero a ambientación xa se deixa notar en case todos os recunchos do recinto amurallado. Serán 3 xornadas cargadas de actividades. Nesta edición traballouse para sorprender tanto a veciños como visitantes. Que se vai a topar a xente cada 15 minutos con cousas pola calle, eso é o que os vai a levar a vivir continuamente en un suspense, non? En cada centro da ciudad, en cada recuncho da nosa cidade, dentro de murallas, nas praciñas se van a topar con cousas, con actividades que os vai a levar a meterse, a impregnarse nese mundo romano, nesa nosa historia de Lugo. Ata 190 actividades, das que 55 serán novidades. Un dos pratos fortes está reservado xa para a xornada inaugural. O venres, ás 6:30, os gladiadores de Bérgamo actuarán na Praza de Santa María. Porque, son especiales, traballaron en series como Roma e, son gladiadores que levan moitos anos buscando realmente a historia do que eran as loitas na antigua Roma e tamén na antigua Grecia, co cual son xente que xa teñen experiencia e interactúan co público ademais. Entre as novidades, un circo romano renovado ou as Olimpiadas protagonizadas por diferentes clubs deportivos da cidade. A lista de actividades é longuísima. O mercado onde atopar produtos típicos, espectáculos de teatro pola rúa, bodas e bautizos polos ritos celta e romano, desfiles de tropas, as bacanais ou as loitas entre romanos e castrexos. Pero non se podría entender o Ar de Lucus sen a implicación de lucenses e visitantes que fan posible que as súas caracterizacións esta viaxe no tempo. Eu animaría a todos, a todas que veñan a Lugo, que o van a pasar moi ben, que non se van a sentir aillados, que poden incluso atopar roupa para vestirse se así o queren, e se non saben que é moi fácil facer unha vestimenta de romana ou castrexa, que tamén é facilísimo, co cual que veñan, van a comer, hai boa gastronomía, hai bon ambiente, hai actividades para todos. Dentro dos 2000 anos de historia de Lugo, os 12 de vida do Ar de Lucus poden parecer insignificantes. Sen embargo, a progresión foi tan espectacular en tan pouco tempo que o ano pasado acadáronse preto de 400.000 visitantes. Ademais de ter sido xa declarada Festa de Interese Turístico Galego, conseguiu unha gran repercusión a nivel nacional e mesmo internacional.